Bueno, agora escoitamos a filla de Antonio que está tendo un día máis que complicado, por suposto que sí. 7:38 da tarde, moita atención porque, atención, no que levamos de temporada xa son 10 as borrascas de profundo impacto, non é unha sensación que teñades, estamos tendo un inverno moi duro, imos ver precisamente destas 10 as que son as máis potentes, e xa vedes que aí temos a que temos agora mesmo en riba, Josef, que efectivamente con esta alerta vermella vai ser unha das máis potentes, sen dúbida, de toda a temporada. Outras, pois tedes aí a Ingrid, que vos falábamos o venres desa borrasca, isto é unha complicación, unha moi potente con outra moi potente. Lembrade que Ingrid deixou refachos de máis de 160 km por hora e nevaradas en Galicia por baixo dos 500 metros. E xa case nos esquecimos de Francis, pero inauguraba este ano 2026 con temperaturas xélidas aí polo interior de Ourense, menos 9 graus centígrados. Xa van moitas borrascas xuntas, A mí xa me chega. Xa nos chega, pois xa... temos máis de 20 nomes para as borrascas, Mi madriña, e ainda temos toda a semana que a previsión non é boa dende logo, E ollo porque a veciñanza que vive os caróns dos ríos e que non deixa de estar preocupada por culpa dos anegamentos que poden ter as súas casas, como Lola de Cuntis. Lola dixo que xa tuvo que levantar todos os mobles do baixo porque se lle van a enchoupar. Ela ten a auga na porta da casa e moito ollo porque tivo ata que desaloxar as súas galiñas do galiñeiro porque senón ían a acabar completamente enchoupadas e inundadas. Claro que Lola xa non pasou unha noite boa a pasada e di que esta ainda vai ser peor. Ela non durme, di que está toda a noite cun ollo posto na ventana. Moi boas, Lola, estamos aquí na do río, que como chaman a túa casa, que é a máis afectada, non? Pola subida do río, non? Sabe, é a única que é afectada. Aquí non hai outra. Pois xa, ayer de noite empezaron a saltar as alarmas todas e despois, bueno, hoxe pola mañán, xa o alcalde ás 8 da mañán empezou a mandar whatsapps para que todos estuviéramos preparados para o que viña, porque complicábase non moita cousa. Claro. El ás 8 xa estaba por aquí e se dixo que se iba a complicar o día. E que a mañán, cando lle fun dar de comer ali aos animales, xa vin que isto botaba para un lado e para outro, bueno, vai cair unha chea, que vamos a facer? En que momento decías poñerte en contacto coa Protección Civil? No, eu non me decidín, no, aquí chegou todo o mundo e non chamei a nadie. A nadie, sí, pero claro, como xa saben o que hai, pois... Tiña unhas galiñas aí, houve que sacalas porque senón andaban a nado, pobriñas, entón houve que sacalas para fora. E unha das accións que tiveron que tomar foi a de, desaloxar as galiñas, non? Claro, sacamos as galiñas e xa está, nada máis. Pero bueno, esta aquí é o primeiro ano que nos toca de vir así aquí con este problema, Sí, que se veu moitas veces, sí. Ata este punto no que estamos Hasta este agora. punto que estamos agora, eu xo vin varias veces. E máis tamén. Pois aquí viñeron a mañá a primeira hora, xa sacaron os animales que tiña aí dentro e dispor nada pendientes de como estaba o río, porque se sube moito o río onde ao balneario, pois sí que se nos complica porque nos bota a Bernardo Desgasta e mala a rúa da Presiña fora. Claro, ti a que crees que se deben estas subidas tan perigosas? Pois eu penso que a maioría das veces é a limpieza dos ríos. Nin deixan limpiar aos propietarios, nin veñen limpiar. Entonces embaza todo nos pontes. Se o río estivese limpo, isto non ocorrería. Tanto non sería. E de cara ás seguintes horas, que previsións agardades? Din que se complica máis. Nós temoslle medo máis ao río, porque xa está xusto na nacional, casi está fora, entonces aí sí que se nos pode complicar mala cousa. Como estás para estas horas que nos esperan? Home, como vou estar? Como a calquera no meu sitio que se puxera, non che parece? Isto non é fácil. De todas formas, que consellos lle dades á cidadanía? Ai, que non salgan moito da casa a poder ser, se non é por necesidade, porque é a cousa que pode se complicar moito.